bo día, moitas grazas por estardes de novo nesta nova tempada de Os Oficios do Libro de Conversas Biosbardia. Hoxe para min un día moi especial porque sabedes os que seguides este espazo que sempre hai unha vinculación emocional miña particular con moitos dos convidados que veñen aquí. O bo e o malo de xa ir cumprindo anos que vas tendo pasado. E dentro dese pasado, para min, Manuel Bragado é unha persoa moi importante. Eu, cando era adolescente, por razóns que agora non veñen ao caso, acabei sendo xurado do Premio Merlín cando tiña 15 aniños, e daquela Manuel, aínda non era director de Xerais, pero xa andaba por ali. E eu recordo moito a súa figura, porque era unha figura que para un adolescente era como moi mítica. Sempre andaba de gabardina, sempre andaba mascando chicle, e cando aparecían algunha das presentacións que se facían daquela en Xerais, el sempre estaba como nun segundo plano, como nunha posición como moi de confidente, con esa voz íntima que el ten. E a verdade é que me gusta moito terte aquí, Manuel, despois de tantos anos, porque a vida despois foi me levando polo camiño do xornalismo cultural e agora xa desde hai bastante tempo pola edición. E Manuel para min un dos meus mestres confesos, porque yo dixe moitas veces, pasei moitas veces ali no teu despacho en Xerais, moitas horas escoitándote e aprendendo, así que te agradezo moitísimo que esteas aquí con nosco neste espazo. Moitas gracias a ti e a Cartabón por convidarme. Eu a verdade é que estou retirado da edición, que non da cidadanía, que de eso non se vai a perder. E, bueno, pois é un placer conversar contigo en todo aquilo que ti consideres oportuno. Antes de nada, como sempre, unha pequenísima presentación de Manuel. Manuel Bragado naceu en Vigo no ano 1959. Traballou primeiro como docente, foi profesor de educación infantil, pero a partir que entrou en Xerais estivo bastantes anos de excedencia e desde 2018, a súa última etapa laboral, volveu ao ensino activo. Aparte de ser, insisto, director de Xerais e un dos grandes editores da Galicia contemporánea, tamén se dedicou un pouquiño á escrita, seguramente menos do que lle gustaría, porque o traballo de editor, sei non ben, consome moitas horas en libros, entre libros, entón ao final apetece pouco poñerse a seguir falando de libros, pero aquí temos algún dos seus traballos, case todos enfocados na crónica, no xornalismo sobre a cidade de Vigo. Penso que este foi o primeiro, non? Este foi o primeiro de Vigo Puro Milagre, este como a segunda parte, non, da historia, e agora o máis recente que ten é este de aquí, que é o de Vigo na liña do tempo, que é unha especie de cronoloxía sobre a historia da cidade, un pouco na liña do que xa fixera Álvarez Blázquez. Despois falaremos un poquinho dese libro final. De todos os xeitos, Manuel, a min sempre me gusta falar nestas conversas desde retrotraerme ao principio, non? É dicir, como iso que di Ricardo Piglia do mito da orixe, non? É dicir, de onde nace o Bragado interesado nas letras, o Bragado que acaba sendo editor. Non sei se foi unha cousa que xa máis ou menos estaba prevista desde a túa formación ou foi unha casualidade. A verdade é que foi un azar, motivado por unha motivación e un motor para mí ao longo de toda a miña vida, que é a lectura. A mí o que probablemente máis me gusta é ler. Saben as persoas que me coñecen que o que probablemente dedico máis tempo, e agora que estou retirado, afortunadamente conto con máis posibilidades de ler. E entrei con ese motor da lectura e da escritura. E da escritura tamén manual. Concibo que a escritura é un exercicio que implica todo o corpo, desde o cerebro a cada unha das nosas neuronas, non? E aí está a orixe en concreto da miña vinculación da edición foi na Revista Galega de Educación, o primeiro proxecto no que eu participei máis activamente, que apareceu en 1986, que era coeditada por Nova Escola Galega e Edición Xerais, e foi desde ese momento, dende o ano 86, que eu comecei a vincularme ao equipo de Xerais, que estaba en Dr. Marañón xa daquela,
E primeiro, pois, era, digamos, o enlace, era quen iba a recoller as probas, quen as revisaba a maqueta da revista, e despois, pois, a partir do ano 88, pois xa coa responsabilidade de coordinar o Consello de Redacción e máis tarde a dirección. Aí, pois, establecín amizade non solamente con Luis Mariño, que despois foi sustituído por Víctor Freixanes, sino sobre todo polo equipo da editorial. A edición é un traballo que sempre concebín como un traballo de equipo. Eu sempre, se algo estou orgulloso nos 28 anos que estuve en Xerais, de liderar o equipo, e precisamente o tempo cumpriuse cando pois probablemente xa non tiña ou xa non contaba co liderado suficiente para continuar. E aí pois houve grandes mestres e grandes profesionais da edición, desde Xosé García Crego, que foi o meu xefe de edición durante 24 anos, a Roberto Pérez Pardo, director comercial, ou Celia Torres, que foi a directora de promoción durante todo este período. Tamén hai outro fío que para min é moi importante, que foi que eu entrei na editorial nada máis e nada menos para ocupar a mesa e boa parte da axenda de traballo de Xela Arias. O que para min pois sempre constituiu o referente dun traballo que descoñecía. É dicir, eu empecé a aprender, porque outra das grandes virtualidades da edición é a formativa, non? Lendo, conversando e compartindo coas autoras, pois un enriquecese intelectualmente e, sobre todo, cultiva a curiosidade como lector. E a forma de encarar ese traballo que tiña Xela comunicoume, e eu, pois, dentro das miñas posibilidades, fun emulando aquel labor de revisión e de diálogo, e empecé co diálogo cos autores e coas autoras. Dixeches antes unha cousa que me pareceu moi relevante, que para moitas persoas, pois, eu afortunadamente permanecín en un segundo plano, como é o segundo plano que lle corresponde ao editor. O editor sempre, ou a editora, sempre lle corresponde ese papel, esa discreción e esa conversa aberta de forma permanente con cada un dos autores, ben sexa para a publicación dun traballo concreto e, sobre todo, para o desenvolvemento dun catálogo, non? Que para min foi outra das cousas que máis me moveu en todos estes anos, que foi desenvolver o catálogo da editora, pero tamén desenvolver os catálogos das autoras e dos autores os que fun acompañando ao longo dese período. Despois, se te parece, falaremos da túa faceta editora, pero gustaríame un pouco recalcar nesa faceta lectora. Como é o Manuel Bragado lector? Como se forma naquel Vigo dos anos 60, que supoño que era bastante máis difícil que agora conseguir lecturas interesantes? Como se fica esa biblioteca túa? Sei que é unha biblioteca que ata tes problemas de peso no piso. A ver, a biblioteca non é miña, a biblioteca está compartida con se que máis lectora aínda que a min, non? Eu pois é unha das fortunas que tuven e que temos de compartirmos a vida os dous desde hai 40 anos. Tamén a nosa vida como lectores. Pero, bueno, eu a verdade que engancheime a lectura de forma máis prosaica. Eu fixen o bacharelato na Universidade Laboral da Coruña. E aí foi onde me formei como lector, como
me formeime como cidadán de esquerdas nacionalista e tamén como docente de alguna maneira. Contábamos na laboral, contábamos con unha biblioteca extraordinaria. A verdade é que era unha formación en pleno tardofranquismo de luxo para uns cantos privilexiados que éramos fillos, éramos de familias humildes e querían convertirnos en unha especie de elite, non? E eu recordo, pois, ler casi ao longo dunha noite, pois, 100 años de soledade. Nunha noite? Case nunha noite. Porque a verdade é que eran moitos os compañeiros que estaban enganchados, ou que estábamos enganchados á lectura. Éramos un bacharelato de ciencias, pero tiñamos un profesor de literatura, Mario Clavel, que nos daba en quinto literatura como unha formación a maiores, non? E eu do profesor Mario Clavel, que está vinculado al Opus Dei, estou moi agradecido de poñerme moitos libros na man, non? E iso é unha das fortunas que un alumno ou unha alumna pode ter, de contar con un mestre ou unha mestra que lle poñan algún libro importante na man. E a min puxeronme moitos dos primeiros libros na man que tiven. Tiven ali tamén unha formación galeguista moi importante, e que lle debo a outro dos meus profesores, dos meus mestres, que é Antón Lama Pereira, que era o noso titor, que foi unha persona vinculada ao mundo do teatro. E, bueno, pois ali organizamos o primeiro, no ano 75, o primeiro Día das Letras dedicado a Ramón Cabanillas, e daquela, pois, foi cando comecei na laboral unha vinculación co galeguismo que tiña desde agosto do 75. E para min aí hai outra figura de alguén que me meteu un libro na man, que foi Carmen Panero. Carmiña Panero para min é unha figura emocionante, porque foi o primeiro curso, foi a nosa primeira mestra, profesora de galego, a un grupo de personas que, bueno, pois, se digo os nomes agora parece increíble que todos en agosto de 1975 acudíramos a un curso de galego no Instituto Politécnico, daqueles que organizaba o Instituto da Lingua Galega, e aí estaban, pois, Antón Reixa, e estaba Xosé Luis Nieto Pereira, o meu amigo do corazón. Aí estaban os membros de Alberto Avendaño e outros membros do grupo Rompente. Aí estaba Elsa, que foi compañeira de Morris, e moitos outros amigos. Aí estaba, pois, indudablemente, Enrique del Bosque. E aí foi onde Carmen nos puxo moitos dos libros na man que nos formaron como lectores e como neofalantes. Porque eu, a verdade, nacín en unha bufarda de Pimargal. Meu pai era un chico do comercio que era fillo dun zamorano que veu a Redondela nos anos 20. E miña nai, pois, era unha chica tamén, unha rapaza do comercio, que nacera en Mantelas, e nós, pois, fomos educados en castelán,
E eu, a partir dos 15 anos, pois tomei unha decisión trascendental na miña vida, que foi probablemente pois tamén pois polas lecturas da Laboral e aquel curso do 75 e mudei e fixen do galego a miña lingua, a miña patria e a miña identidade como é. Se algo nestes momentos me pode preocupar no colectivo é perdermos o futuro da lingua e toda a miña vida e toda a miña causa política non tivo outro norte que contribuir ao futuro dela. E como, xa que tiras ese fío, como ves despois de 50 anos xustos, no? Que se cumpren desa época, como ves todo o que significou a evolución da autonomía, no? Porque pasamos do franquismo a un sistema autonómico onde efectivamente se garante o ensino en galego en todos os niveis e afortunadamente o galego recupera o seu estatus de lingua pública. Non sei como ves esa evolución nos últimos 50 anos. A ver, foi un esforzo da nosa xeración titánico, con un resultado que non correspondeu co esforzo e coa ilusión que tiñamos. Eu creo que os primeiros militantes de ERGA do ano 76, cando eu estaba na Facultade de Pedagogía, éramos 80 membros os que tiña aquela organización estudiantil. Pois en aquel momento pensábamos que todo era posible, ¿no? que era posible incluso a independencia de Galicia. Eu sigo crendo que nesa causa da independencia de Galicia como, digamos, horizonte ao que aspirar, pero, digamos, a concreción da nosa ilusión en un proxecto político pois foi máis custosa e máis difícil. Non foi decepcionante. Indudablemente, pois en este momento hai moitas máis persoas alfabetizadas en lingua galega que cando eu fun aquel curso de Carmen Panero. Digamos que nese sentido ese período foi moi fecundo, non? E do que temos que estar moi orgullosos. Pero o que non diminuiu foi a distancia entre a nosa situación e o noso soño. O noso soño hoxe está máis afastado que estaba en aquel momento. E eu é un pouco a ollada xeracional que voto, é dicir, a nosa xeración, que é a xeración ERGA. Moitas veces eu teño falado con Xosé Miranda, o meu amigo, como tantos outros amigos de Lugo teño, que a verdade é que sempre pois me prezo moito, me gabo moito diso. En aquel momento pois éramos, digamos, tiñamos unha enerxía da que hoxe carecemos e probablemente tanto o nacionalismo galego como o galeguismo cultural precisen de maiores doses de enerxía, o que o profesor Jaume Subirana nun recente ensaio que a mí me impactou moito, titulado Literatura, Lengua e Lugar, el que é vicepresidente del PEN Club Catalán, di que as linguas atacadas necesitan de entropía, necesitan de provocar un novo conflicto de desorde que sexa capaz de impulsalas. E eu neste momento creo que precisamos de maior enerxía. E como se consigue a enerxía no ámbito cultural? Con traballo. E como se consigue organizar o traballo? Compartindo o traballo con todas aquelas persoas que comparten o horizonte no porvir e con xenerosidade e con
con altura de miras, e eu eso é o que reclamo para a causa política e tamén para o sector da edición, por suposto. O que pasa que dá a sensación, Manuel, por exemplo, na cuestión da importancia do idioma sobre a propia loita galeguista, igual nos últimos anos iso como que pasou en segundo plano, como que xa se dá por feito de que está pensado. Por exemplo, no caso de Altri, ¿no? Que Altri parece como se converte nunha especie como de motor social, ¿no? Que está moi ben, é lexítimo, pero que igual o galeguismo non necesita únicamente referentes a nivel tan social, senón que tamén ten que vinculalo co propio, non só co territorio, senón coa propia cultura, non? Eso é unha das preocupacións de Jaume Sigurana, non? É dicir, as linguas que fomos atacadas, e en este caso pois, é o catalán, o éuscaro e o galego, con situacións moi distintas as tres, tanto nas políticas lingüísticas públicas como no seu desenvolvemento das industrias culturais, que son moi distintas, pero todas elas asociamos ou vinculamos a lingua e a literatura como unha forma de defender a lingua e como unha forma de desenvolver a literatura. E iso en este momento está en cuestión. Eu sigo apostando por esa vinculación, porque non coñezo outro modelo, pero sí é certo que hoxe pois, é un feito de que probablemente hai moitos votantes nacionalistas que non utilizan o galego como a súa lingua vehicular, nin asumen a decisión de criar en galego, como asumimos os membros da miña xeración, que criamos as nosas fillas e os nosos fillos na convicción do desenvolvemento da lingua e a súa transmisión no eido familiar. Eso é un dos grandes debates. Hai moitos lectoras e lectores de literatura galega de persoas que non están instaladas habitualmente na nosa lingua, non a utilizan de xeito vehicular, e iso tamén é unha realidade que nos debe de facer reflexionar sobre cal poden ser as estrategias de futuro para en un momento de emerxencia que a lingua galega pois reciba ese aporte, esa chega de enerxía que necesita. Por suposto, xe as vías de socialización son varias, non se pode facer unha identificación entre familia e escola cun resultado esperable, non? Hai máis factores que interveñen no proceso, pero sí que dá a sensación de que despois destes anos de ensino en galego, e pregúntoche porque ti tes esa dobre posición de estar na docencia e estar no mundo da cultura e da edición, dá a sensación como que non fomos capaces de crear nin sequera un corpo de lectores, non? Máis alado de falantes. As cifras de venda do libro, e ti és un especialista na súa análise, reflecten unha situación complicada, a pesar de todo ese esforzo que se podría facer desde o ensino, non? Fomos atacados de forma feroz. O goberno de Alberto Núñez Feijóo, que sustituiu o goberno de coalición que presidía Touriño, atacou a lingua galega de unha forma salvaxe. E non somos conscientes do dano que fixo o decreto de plurilingüismo. Non somos conscientes. Non somos conscientes de que o sector da edición galega perdeu en 3 anos máis do 40% da súa facturación. Foi un golpe salvaxe. E as persoas que acometeron semellante lingüicidio non solamente non son conscientes, ni ninguén lles solicita responsabilidades, é que hai moitos galeguistas que se fotografan de forma constante con elas, non? Iso foi unha circunstancia importante,
non foi a única do retroceso que estamos sufrendo, pero ese foi un golpe do que aínda non estamos recuperados. Nos anos iniciais do século, que foi o século XXI, que foi un momento de maior entusiasmo e de maior potencia de edición en galego, pois discutíamos si contar con el 12 ou el 15% da cuota de mercado do libro galego era irrisorio, decíamos. Xa. Consideramos irrisorio nas mesas de traballo que elaborou a lei do libro e da lectura. Ahora estamos na metade. Estamos o último estudio do comercio interior do libro nos sitúa no 7%. Hai ano e medio estábamos no 8%. Antes da pandemia estábamos por riba do 10%. É dicir, estamos recuando. E me poderedes decir, pero bueno, eso é o mercado, pero es que o libro galego se salva no mercado ou non se salva. Claro. É dicir, nesta librería ou se venden libros ou esta maravilla que levan Gonzalo e a súa compañeira non ten futuro. Os libros edítanse para venderse e para conformar comunidades de lectoras. É certo que hai públicos distintos? Claro que sí. Claro que, e iso é un dos éxitos de diversificar a nosa edición, pero si temos en conta a situación que tiñamos cando había tres ou catro empresas que eu chamo, que non a todo o mundo lle gusta, as empresas tractoras do sector. En aquel momento, antes da lei do libro, pois estaba a Editorial Galaxia, estaba a Editorial Nosa Terra, estaba a Edicións Xerais, iniciaba o seu proxecto especializado Calandraca, e ao longo dese asumíamos as catro empresas que competíamos no mercado, pero ao mesmo tempo colaborábamos no proceso de visibilización do libro, no? do libro galego. E iso, pois, permitiu acadar un catálogo conxunto que en este momento son máis de 20.000 referencias, as que en galego se poden consultar en todostuslibros.com. Xa non fago, aquí non é posible, e isto que debe haber moitos miles de libros en galego, pero o esforzo e a concreción dese catálogo vivo foi extraordinario. Se publicaban máis de 2.000 títulos en galego cada ano. En este momento estamos ofrecendo a metade da edición, aínda que é certo que con un menor peso das empresas tractoras e un menor compromiso das empresas tractoras e unha maior diversidade da oferta por parte das novas editoras independentes que, pois por fortuna, que son máis de 40 en este momento, están dándolle pois unha variedade e están enriquecendo o catálogo moitas veces polas marxes, outras veces polo máis para os públicos diversos que con anterioridade. E iso, bueno, pois é unha situación a que hai que afacerse, e unha situación na que, ademais, formamos parte dun mundo editorial en cambio e mudanza en todo o mundo. Claro. Non solamente retrocedimos nós por cuestións das políticas públicas sobre a lingua e sobre as carencias de políticas públicas en Galicia alrededor da lectura. E aquí hai outra cousa que eu reivindico, e non foi moitas veces ben comprendido. Eu
falo sempre da lectura, non da literatura. Xa. Os editores o que publicamos son libros. Algúns libros, espero que cada vez máis, son libros literarios, son libros que poñen a excelencia e a calidade como primeiro horizonte, pero tamén hai produtos de lecturas para públicos diversos, porque é necesario tanto para a formación, son necesarios tamén para a formación das lectoras literarias, como para satisfacer necesidades diversas. E aí sí que estou máis optimista, porque hai indicios moi concluíntes de avance. É dicir, nestes 20 anos houve un empoderamento dos catálogos das narradoras, das poetas, das autoras galegas que nunca se tiña producido. Un avance que foi unha loita das narradoras e das poetas e das escritoras galegas en contra dun sistema profundamente machista. Eu creo que isto, se vemos a edición, o estado dos catálogos, porque xa non digo das persoas, dos catálogos de narrativa ou dos listados dos premios literarios en Galicia ata o ano 2000, pois a verdade é que costa encontrar o que foron as nosas pioneiras, algunhas tan importantes como Xoana Torres ou María Xosé Queizán. Iso foi unha mudanza decisiva e afortunadamente irreversible, e hoxe pois abonda con ver as novedades recibidas para este Nadal, e onde son pois as mulleres as que lideran as mesas de novedades, afortunadamente. Pero tamén houve outro éxito que me parece máis que salientable, que conseguimos, aínda de forma insuficiente, pero de forma tamén irreversible, que o libro galego comece a estar presente no mundo. Porque senón, cando editamos un libro, pois cando se editou Dona Carmen, a primeira edición, no ano 89, pois xa apareceu en castelán, xa apareceu en éuscaro, xa apareceu en portugués e en catalán. Xa daquela eu era absolutamente consciente de que era posible, e iso debía de ser hoxe o normal na edición galega, que fósemos capaces, pois tamén, incluso desde os nosos propios selos, de compartir edicións e linguas. Ese é o gran modelo que acuñou Calandraca, e da que nos temos todos que sentirmos orgullosos e partícipes, non? Ese foi outro éxito. Como outro éxito foi ou foron pois os premios nacionais que fomos obtendo, e eu digo fomos porque me parece tamén que foi un esforzo colectivo, sin esa visibilidade, sin esa excelencia dos textos galegos. Eu tuve a fortuna de comenzar no ano 94 os meus primeiros meses como director de Xerais, celebrando o Premio Nacional de Xavier Puente do Campo por Cando petan na porta pola noite. Bueno, pois ese foi, e o
o de Paco Martín, das cousas de Ramón Lamote, que foran os anos antes, eran os precedentes. Logo viñeron, pois, afortunadamente, pois, tantos outros como os de Fina Casal de Rei, Manuel Rivas, Uso de Toro e Xusto Veramendi e tantos outros que celebramos nos últimos anos. Que houbo, en definitiva, cousas importantes. Que hai retos de cara ao futuro, moitos que conseguir, claro que sí. Eu espero ver a unha directora de Edicións Xerais de Galicia, unha editora ou da editorial Galaxia ou de Calandraca, pois claro que sí, que se unan as directoras que xa existen en este momento, afortunadamente, e iso pois seguro que lle dará unha nova ollada ao sector e se notará pois, nos catálogos que se vayan conformando e nas mediacións que se vayan establecendo. Claro que sí, eu espero que se volvan a editar libros de física e química e de matemáticas en lingua galega como eu fixen pois con tanto esforzo pois durante moitos anos. Eu non ou libros e materiais didácticos de educación infantil como eu editei pois ao longo de tantos anos e que agora pois desgraciadamente pois con ese ataque, insisto, salvaxe que recibimos pois foron erradicados. Eu espero velo, non? E iso pois seguro que contribuirá a fortalecer o sector da edición en Galicia, como eu espero ver pois unha oferta e unha visibilidade maior nas librerías onde para o libro galego onde por ventura para o sector aínda se comercializa o 60% das nosas vendas, non? En definitiva, que hai moito por celebrar no futuro, ou eso espero. Esperamos. Un inciso, non se publican libros de matemáticas en galego porque está prohibido por lei. Evidentemente. Falabas antes de que estiveches 28 anos en Xerais, 24 deles foi como director. Non sei, agora que xa pasaron 7 anos desde que non estás en Xerais, gustaríame saber se hai algunhas cousas das que, por así decirlo, te honras máis, aquelas cousas, aqueles obxectivos que cumpriches, dos que te sentes máis orgulloso. Eu que me sinto orgulloso é de ter chegado co meu equipo onde chegamos. Se algo me sinto orgulloso é disso. Eu acompañei, falei moito, conversei, e por ventura con algunhas autoras queridas e amigas, pois continuo facendo e compartindo con moitos soños con esas persoas. E iso foi un privilexio para min, pero o noso foi un éxito colectivo. Un éxito colectivo que indubidablemente pois, publicamos 4.000 referencias que se din prontos, que foron moitas, probablemente algunhas innecesarias, probablemente desas innecesarias algunhas foron uns fracasos rotundos, pero algúns desos fracasos rotundos eu me sinto moi orgulloso. Eu me sinto moi orgulloso de Golfiño, moi orgulloso. E do que foron pois, o traballo que facía pois, o equipo de Fausto, de Isabel Soto e Miguel Vázquez Freire, no? Que permitiu probablemente un desenvolvemento da banda deseñada e da novela gráfica en galego que por ventura pois, está desenvolvendo neste momento con proxectos especializados e con un público conformado. Eu me sinto moi
orgulloso da colección Ferros que dirixiu Izcabido, me sinto moi orgulloso das literatas que dirixiu María Xosé Queizán, me sinto moi orgulloso da colección Fora de Xogo, que foi mal recibida nas primeiras entregas, porque en aquel momento, no ano 95, pois aínda non había unha reflexión suficiente sobre a formación do lector literario e a lectora literaria como temos agora. Fora de Xogo non foi un fracaso, foi un éxito de varios millóns de exemplares. Como me sinto pois moi orgulloso de ter contribuído pois a que los catálogos a catálogos especializados, ¿no? Porque se algo moveu o meu equipo era tratar de desenvolver un libro un proxecto completo. E a mí sempre me preocupou pois que mantivéramos a hexemonía, fomos a primeira editora que tivo unha páxina web, a primeira editora que publicou en un perfil de Twitter, fomos a primeira editora que publicou un libro digital, fomos a primeira editora que fixo un libro interactivo no ámbito de texto. Fomos a primeira editora que tuvo pois, unha coleccións especializadas para públicos diversos. E iso non foi froito do meu talento baixo ningún concepto, senón desa conversa que o equipo pois, mantivo co seu entorno. E se algo me decepcionaría no futuro é que pois, ese proxecto que eu e os meus compañeiros e compañeiras contribuímos a desenvolver pois non mantivese pois o seu entorno de acollida e o seu agarimo como fixemos ou como intentamos facelo o meu equipo. E tamén hai algún proxecto propio do teu equipo que quedase sen facer e que che dá pena, que quedas aí coa espiña? Eu deixei moitos proxectos. E non para o meu goce, nin vou a dicir cales son, porque sería unha falta de respeto para os que o están xestionando agora. Pero eu deixei, o equipo do que formei parte deixou proxectos, porque, a ver, a edición é unha conversa, eso o di Giulio Einaudi, permanente do editor cos seus contemporáneos, coas súas contemporáneas. Se non hai ese diálogo, se non hai esa conversa, non hai edición posible. Entón, manter aberta constantemente esa conversa con cada un dos autores, con cada unha das autoras, pois é unha responsabilidade que supón moito traballo. Ti que exerces este noble oficio, pois sabes o difícil que é manter a comunicación sempre aberta e disposto moitas veces a oír o que non queres oír. Porque, claro, se escoitas de forma incondicional. Claro. É dicir, a escoita é incondicional e moitas veces, pois non é do teu agrado ou non tes as posibilidades e os recursos necesarios para cometer determinados proxectos, porque hai outra cousa da que non falamos e é moi importante, que cada un dos proxectos editoriais ten uns propietarios. Claro.
que teñen, que establecen un terreo de edición e unhas condicións e uns obxectivos, non? E nós, os editores, e máis en concreto as persoas xa que individualmente nos responsabilizamos en algún momento de edición, temos que conversar coas autoras e cos autores, conversar cos nosos propietarios, presentando anualmente e rendendo contas, porque render contas é moi importante. Claro. E que os libros teñan unha viabilidade no mercado é imprescindible. Pero tamén temos que conversar cos nosos públicos, dos que recibimos pois constantemente sinais e que temos que ser capaces de interpretar. E, pois, claro que é un traballo inestable, é un traballo no que nos movemos, pois, moitas veces no gume da navalla, pero é tamén maravilloso. E é maravilloso porque é un traballo creativo e porque é un traballo a longo plazo, non? É dicir, e remato co que me preguntabas de que te sintes orgulloso. Eu do que me sinto orgulloso é do catálogo. Eu, de feito, na miña casa, pois teño casi todos os libros que editou a editorial. E iso é, pois, se de algo me podo sentir orgulloso a parte das persoas que me queren, pois é dos libros que editei. Agora falabas do público. Hai unha lenda urbana relacionada contigo que fixeches máis de 1 millón de kilómetros viaxando o país, sobre todo para asistir a presentacións. E eu non sei se fixeches 1 millón de kilómetros. Non é lenda. Pero algún coche gastáchelo ben gastado. Non é lenda ninguna. 2 Lagunas, 2 Audis. E un dos Audis con 600... Ben exprimidos. Pois mira, deume moita pena hai uns meses, bueno, hai un mes e medio, desprenderme do Audi con 600.000 kilómetros, porque mercamos un cochiño eléctrico. E entón, si entregas o de gasoil ou de diésel, pois recibes unha axuda pública. Pero sí que é certo. Pero me sinto tamén orgulloso de ter acompañado, pero non por prurito ningún, é porque é imprescindible. É que eu non concibo que podas editar un libro e deixalo abandonado deixar abandonado o autor ou autora porque non podes, porque a editorial non ten recursos para acompañalo. Pois probablemente o que haberá que dimensionar pois a edición os recursos cos que contas, non dimensionar, digamos, o programa as túas posibilidades. E isto, claro, hai límites tamén, e hai límites que son pois os límites que dá a propia prudencia e a propia resistencia. Pero acompañar é moi importante, porque un dos problemas fundamentais que ten o libro galego é aínda o da visibilidade. E se iso contribuye á visibilidade, pois habrá que acompañar os autores nas presentacións, que a veces as presentacións, o número de presentacións pode ser desmesurado, pois compartamos o debate e establezamos o número imprescindible ou o número necesario destos actos. Pero que tamén hai que estar presente nos clubs de lectura, tamén hai que estar presente en Culturgal. Estes días parece ser que hai unha das empresas tractoras da edición en galego abandona Culturgal. A mí se iso é certo, que a verdade é que non o sei, pois me parecería unha gran deslealtade con todos
os editores e as editoras que compartimos pois, desde hai 20 anos pois este proxecto de visibilidade cultural como é para o libro e o resto de produtos da industria editorial e cultural en Galicia. Tamén hai que acompañar os autores e autoras nos momentos, nos días felices. Eu tive a fortuna de contar pois moitos días felices con Agustín, moitos días felices con Xavier do Campo, e falo daqueles que xa non están con nós, o de María Victoria Moreno, persoas as tres que tanto admirei. Pero tamén hai que compartir cos autores e autoras pois días difíciles. Claro. E moitas veces dos días difíciles nos esquecemos. Ahora nomeáchelo, estaba previsto falarmos del. Gustaime que comentas a túa relación con Agustín Fernández Paz, porque foi unha persoa, creo que fundamental, por suposto, no sistema literario galego, pero tamén nese proceso que ti desenvolviches en Xerais, verdade? A ver, eu tuve unha fortuna tremenda na miña vida, non digo xa de coñecer a persoas como Agustín, a mestres como Agustín, porque eu sempre me reivindico como mestre porque aí é onde, como profesores de primaria e de infantil, foi onde aprendimos moito, non? E eu coñecín a Agustín en 1983, no momento da fundación de Nova Escola Galega. Eu era pois apenas un mestre que acababa de aprobar as oposicións e non estaba previsto que aprobáramos porque viñen do servicio militar e tal, e tuve a fortuna de presentarme ás oposicións de mestre e aprobalas. E aquilo fora para min e para un grupo de mestras e mestres pois algo tan impactante que non tiñamos referentes. Claro. E foi precisamente os membros do movimento Freinet en Galicia en aquel momento, do movimento da Escola Popular Galega, os primeiros referentes tanto no ámbito da galeguización educativa como da metodoloxía renovadora, non? E dende o inicio, pois, eu eduquei en galego e dende o inicio eu utilicei materiais didácticos en lingua galega, e aí sempre tiñamos o referente do grupo que lideraba Agustín en Ferrol, que era o grupo Avantar. Eso foi o primeiro coñecemento que tuve con Agustín. Despois colaboramos moito na Revista Galega de Educación, que eu coordinaba, onde Agustín tiña dúas seccións. E fixadvos que interesante. Unha chamábase Comicteca, que era a primeira vez que que había unha sección específica para comentar as novedades de cómic daquel momento. Claro, eran novedades como do tipo de Cando o vento sopra, de Raymond Briggs, por poñer un caso, que agora afortunadamente hai unha edición galega en retranca maravillosa. Pois esos eran un dos traballos de Agustín. E outro traballo de Agustín é que coordinaba unha sección trimestral, como era a revista, que se titulaba O Estado da Lingua.
estado da lingua que levamos seguindo pois de forma constante. Eu, de feito, agora na columna que teño, perdón, a columna que me ofrece o Nós Diario todos os mércores, fago un seguimento do estado da lingua. De alguna forma, para min, é unha responsabilidade saber en que punto estamos nese conflito permanentemente aberto. E aí o referente foi Agustín, como o referente foi Agustín e xa remoto en todo o traballo de confección dos materiais didácticos. Que aí sí que compartimos con él e con Xosé Lastra Muruais pois moitas horas de traballo, moitos afáns, algúns éxitos extraordinarios e algúns fracasos tamén. Agustín, ademais, tamén é unha persoa moi influente na literatura que se fai hoxe. É moi normal que nas entrevistas dos novos escritores reivindiquen a Agustín Fernández Vaz, non? Claro, porque fano porque son sinceros e sinceras, porque moitos comezaron a formarse como lectores e lectoras literarias con Agustín, lendo pois 13 anos de Branca, Rapazas ou Contos por palabras, que sigue sendo un libro que eu hai veces que volvo, porque obsesioname en este momento sin a literatura infantil e os autores e as autoras que publicades hoxe, coñecedes a conversa e os rexistros dos mozos e mozas de agora, non? Que eu tuve a fortuna de volver a coñecer nestes 5 últimos anos que estuve como orientador educativo, e dinme conta de que desde fora do sistema estaba me quedando un pouco obsoleto. E iso foi importante para esta xeración de novos escritores e escritoras que teñen a Agus como referente. Agus ten algúns libros que quedarán para sempre e que tuve a fortuna de compartir porque mantiña con ele esa conversa. Estou pensando, pois, e porque eu teño contado moitas veces en cartas de inverno que lín de forma deslumbrada no propio despacho da editorial ao longo dunha mañán, que veu ás 9:30 a entregarmo e ás 2 cando saiu Cando se levaba os usos en papel. Do instituto, cando saiu do instituto xa estaba esperando eu para que chegase a casa para chamalo, para decirlle que estaba acojonado. Porque estaba acojonado, é dicir, estaba meterame medo, non? Ou tamén porque Agustín é un referente, pero tamén foi un referente en xestionar as dificultades e hubo algúns obxectivos que compartimos con Agus que non acadamos, non? É dicir, que hoxe pois algunhas das novelas grandes de Agustín, e me refiro ás últimas, pois non estean publicadas en castelán, pois é un fracaso non tanto de Agustín, senón do propio sistema de proxección do libro galego no mundo, non? Que antes comentaba que por fortuna o libro galego está presente no mundo, pero non está presente do xeito que debera. Para que as persoas que nos escoitades vos fagades unha idea. No ano 2006, 2007, 2008, cando gobernou o
o goberno tripartito, pois hubo a famosa feira do libro da Habana. Sí. Foi a última vez que a edición en galega no seu conxunto tuvo protagonismo no mundo. Porque daquela nos agardábamos, como os cataláns, que fósemos convidados a Boloña algunha vez. No ano 2017, poño outro exemplo para que vos fagades unha idea. No ano 2017, Cataluña foi convidada en Boloña a ser a cultura convidada. E foi a abrir as actividades el moi honorable presidente da Generalitat Carlos Puigdemont. E dixo que o libro infantil e juvenil era o noso petróleo. O noso petróleo. Non era moi afortunada a referencia de Puigdemont o de gabarse de ser produtores de petróleo. Pero, sin embargo, sí que era moi importante o orgullo que presentaba a literatura infantil e juvenil como, digamos, un dos valores máis importantes compartidos por un país. Nós nunca fomos convidados a Boloña, nin a Guadalajara, nin siquiera en Guadalajara, que probablemente pois a feira máis internacional máis accesible para os nosos sectores, pois e xa non digo Frankfurt. En Frankfurt, un ano que foi Islandia, país foco, discutimos moito, porque eu o que tuve tamén a fortuna é de ter uns compañeiros no sector, pois a verdade é que dos que aprendí moitísimo. Pois compañeiros foron compañeiro de Carlos Casares ou de Alfonso García San Martín, por poñer dous exemplos. E cando foi Islandia, comparábamos de que Islandia ten 300.000 habitantes, os que ten Vigo. Unha presencia internacional en Frankfurt á altura da que foi España en dúas ocasións, ou que foi Canadá ou Portugal, o ano precisamente que lle concederon o Premio Nobel a Saramago, que aí teño unha anécdota moi simpática, porque eu daquela pois tiña moita relación cos editores portugueses, o meu amigo Nelson de Matos, que era o editor de publicacións Don Quixote. E estaban os portugueses eran o país convidado e había unha delegación portuguesa enorme. E a verdade é que se pasaba moi ben cos portugueses. E o día que lle deron o premio a Saramago estaba saindo de Frankfurt, estaba no aeroporto. Entón, parece ser que cando se enteraron, conseguiron interceptalo e recollelo no aeroporto para leválo outra vez para a feira. E entón, Nelson de Mato contou, estábamos ali dicindo, estamos agardando o señor Premio Nobel. E, efectivamente, cando apareceu Saramago, que eu estuve ali, xuro que estuve presente, acompañado por non sei cantas cámaras, micrófonos, foi como un tropel e un aplauso impresionante que lle concederon os seus colegas. Eso é o éxito dun país. Que contes con un escritor que sexa recoñecido absolutamente por todos. E iso, de algún xeito, pois é o que tenemos que continuar agardando por o noso Nobel galego, ou agardo que poida ser
unha das nosas escritoras, que sería, pois, aínda moitísimo máis significativo. Ti falabas da importancia da difusión, da visibilidade, incluso do perfil de Xerais como editorial hexemónica. A nivel de medios de comunicación, é certo que vive unha época moi distinta de hoxe. Cando gañar o premio Xerais significaba que saías na portada da Voz de Galicia, por exemplo. Ti fuches promotor, o teu equipo foi promotor da utilización da Illa de San Simón como escenario dos premios Xerais, pero quería que me contases unha cousa que foi como moi distinta a todo o demais, que foi a publicación en galego da Viaxe de Baldassare de Amin Malouf, que foi cando Xerais participou nun lanzamento internacional dun autor que naquel momento, hoxe non hai que perder a prestixio, pero naquel momento era do máis prestixio que había no mundo, non? Con visita incluída de Malouf aquí. Eso foi posible gracias a formar parte do grupo Anaya, onde estaba tamén Alianza Editorial, e contar cunha editora en Alianza, Valeria Xompi, que era sensible á diversidade lingüística en España. Eso foi un agasallo, e tamén da propia sensibilidade de Amin Malouf. E o propio feito de que viñese, pois, foi un dos... Porque foi un dos momentos, o que eu chamo dos días felices, no? de entusiasmo, de concretar os nosos soños. Eu creo que temos unha dificultade de magnitud, é dicir, de tamaño, non? É dicir, temos unha comunidade de lectores que, se non somos capaces de ampliar a súa dimensión, pois vai nos resultar difícil facer este tipo de publicacións. Porque este tipo de publicacións internacionais a veces pois teñen límites de adianto, sobre todo, non? A ver, eu recordo acompañando a Nelson de Matos a unha reunión en Frankfurt para a edición do libro do Premio Nobel, agora non me ven a cabeza, o que foi perseguido por... Salman Rushdie. Fomos a unha reunión donde participaban máis de 40 editores de todo o mundo que optaban a publicar a obra de Salman Rushdie cando estaba perseguido. Claro, la única condición era pagar 10.000 euros por lingua como mínimo. E claro, para pagar un adianto de $10.000 ou euros, pois hai que vender un número de exemplares que está fora das posibilidades da edición en galego. E iso é unha das cuestións que nos dificulta, se non hai unha extrema sensibilidade por parte das axentes literarias e dos propios autores e autoras para que fagamos traducións simultáneas, que é moi importante sair ao mesmo tempo, porque se saímos meses máis tarde, probablemente pois, ese impulso engadido do mercado se perdese. Pero, bueno, de todas formas, a editorial, pois, no proxecto da traducción, foi máis brillante o catálogo nos seus inicios que nos últimos anos do meu equipo, onde tiñamos moi presente estas dificultades e non concurríamos a axudas públicas, porque mentres eu fui presidente da Asociación de Editores, pois nunca concorremos, non me parecía elegante pois a este tipo de axudas. Eu penso que é un ámbito onde aínda se pode progresar e onde se poden conseguir pois que lanzamentos internacionais
pois se simultaneen en galego. Hai un caso, afortunadamente, que se mantén, que é o de Asteris, donde sigue aparecendo como esta última entrega de Asteris en Lusitania en galego, mesmo que pois, en outras 40 e tantas, me parece, linguas internacionais. Aí é un editor francés do grupo Hachette, que ten moito interese en que o personaxe e a serie de Asterix na súa segunda fase pois este presente na maior diversidade de linguas posibles. Hai editores e editoras que afortunadamente consideran esta diversidade pois a riqueza na que nós tamén cremos, pero non sempre sucede así, desgraciadamente. Sí, ás veces, polo menos pola miña experiencia, é coñecer os axentes e que os axentes te coñezan a ti, para que realmente saiban da dimensión exacta do mercado galego. Claro, e que pidan ou soliciten un adianto e unhas condicións que sean asumibles polo mercado, porque de nada sirve pagar $10,000 e perder non sei canto porque non vas a repetir. Claro. E aquí do que se trata é de conformar catálogo, de conformar públicos e de desenvolver proxectos a longo plazo. Antes falabas da importancia dos clubs de lectura, e eu creo que, ademais, na túa época, sobre todo despois da crise do 2008, foi fundamental na estrategia, non? Ese relacionamento entre autores, editor e clubs de lectura. Incluso, dame a sensación que moitas liñas das que fixeses en Xerais tiñan que ver con esa relación. Aquí hubo, porque hai que ser xustos, e non falei moito da lingua atacada, pero tamén houve algún programa interesante nos últimos anos. E o máis interesante do relacionado co mundo da lectura e da escritura foi o que desenvolveu a asesoría de bibliotecas escolares da Consellería de Educación, fundamentalmente cando foi coordinado por Pilar San Pedro e Cristina Novoa. E aí desenvolveuse un programa de clubs de lectura que desde o inicio pois na editorial vimos que podería constituirse en modelo de visibilización primeiro no ámbito escolar e despois noutros ámbitos, porque nacidos ao abeiro das bibliotecas escolares, hoxe é un fenómeno, afortunadamente, que é un fenómeno autoxestionado e colaborativo a maior parte das veces. É dicir, que é interxeracional moitas veces, é especializado noutras. Hoxe a diversidade dos clubs de lectura crea un auténtico ecosistema para o libro galego que lle permite, a pesar das súas dificultades no mercado, ter esa mala saúde de ferro da que tantas veces presumimos. Claro. E é importante. Ora ben, hai o mesmo que me parece moi interesante o dos clubs de lectura, vou a expresar algo que probablemente será polémico e pido desculpas ás persoas que se podan sentir ofendidas, non? Pero eu creo que nas mediacións necesarias, sobre todo en el proceso de recepción das obras, produciuse tamén un retroceso no sistema de crítica, que moitas veces me parece que non entende, digamos, o marco no que determinadas obras son publicadas, e sobre todo despois coas figuras, digamos, que lideran
as influencias literarias, que non sei se se pode chamar como tales, non? As instagramers e outras persoas lectoras, que me parece magnífico que compartan as súas lecturas, pero que probablemente non teñen, digamos, o peso doutras mediacións da crítica académica ou da crítica máis especializada. Creo que necesitamos visibilidade nas redes sociais, necesitamos compartir as lecturas e debatir sobre elas, pero tamén necesitamos un sector da crítica, pois tanto vinculada ao ámbito académico como ao ámbito dos medios, que valore cada cousa pois como merece, non? E eu aí estamos un pouco en precario, e insisto que se son insusto, pois pido desculpas, pero me parece tamén honesto expresar. Un fenómeno, por outra parte, que global, é dicir, iso é unha apreciación que fan todos os sistemas literarios, non? Claro, isto non nada do que sucede no libro galego Claro, é singular. claro, que iso a veces é necesario recalcalo, porque a veces é a sensación desde fora de que claro, a ver, somos específicos. A ver, eu espero que nos premios literarios non sexamos como el Premio Planeta e Juan del Val. Espero que ningún. Por iso que digo, nada, se calhar eres demasiado categórico, non? Pero a maior parte das cousas que suceden no libro galego suceden no sector da edición en España, non? E, bueno, pois, a ver, hai cousas que non hai aínda unha rede social donde se compartan especificamente lecturas en galego, non? E iso é unha mágoa, porque constitúe, digamos, un referente para todo o sector. Eu si de algo, bueno, ahora como estamos ao final xa se dicen todas as barbaridades que hai que dicir. Eu si algo me disgusta do que sucedeu nos últimos anos é non poder consultar o blog de Xerais, que por diversas dificultades nas que non vou entrar, non están na rede. Porque se algo caracterizou o noso blog desde que foi dos primeiros, bueno, foi o primeiro que apareceu en galego, e que recollía todo o que aparecía, toda a recepción de cada libro, as críticas, as opinións, as presentacións, algo que era moi útil para consultar e moi útil para referenciar. Pois o gallá no futuro pois se forme esa rede social do libro galego, do que parece que hai perspectivas de que unha fundación privada vinculada a un distribuidor, a un importante distribuidor do libro en Galicia, pois puidese ter ese papel. Iso sería bonito, sí. Se che parece, imos deixar de lado a toda este parladoiro sobre edición e centrarnos un pouquiño noutros ámbitos do teu desenvolvemento diario, non? Antes comentabas que volviches ao ensino con a nova visión, claro, pasaron moitos anos desde que estiveras anteriormente. Agora que xa estás xubilado, como analizas ese cambio que se está dando na sociedade galega nese ámbito, o ámbito da educación? Eu vivi 5 anos feliz. Fun como orientador educativo. E 5 anos que foron tremendos. Hubo unha pandemia polo medio, e tuve a obriga de enfrontar e asumir unha responsabilidade como orientador educativo dunha situación moi complexa
nas escolas públicas en Galicia, non? Sobre todo provocadas por unha onda de malestar no ámbito emocional e na atención á neurodiversidade, que a min é pois, algo que probablemente o que máis me implicou en ese proceso. Certo é que despois de 28 anos notei diferencias importantes, non? Diferencias sobre todo na configuración da estructura familiar, Claro, mudou moito. que mudou moito e que obriga pois, a unha intervención educativa distinta. E como impactoume moito a situación lingüística. Eu que eduquei sempre en galego, pois estuve en algún centro donde a situación pois lingüística era complicadísima, como aquí no centro Lope de Vega de Vigo. Pero tamén recoñezo que nos centros que estuve en Redondela, especialmente en Laredo, pois viví momentos de gran alegría, de gran entusiasmo. E mesmo conseguimos no noso club de lectura o Premio Nacional de Clubs de Lectura e un dos orgullos que sempre sentirei. O futuro da educación pasa por recuperar a centralidade do modelo de escola pública que se está perdendo. E dentro do que se está perdendo, a pesar da diminución demográfica, non se el retroceso provocado por la crise do ano 2008-2009, pois aínda non está recuperado nas plantillas. Claro. E pois se viven nas escolas momentos críticos. É certo que este ano houve unha folga que entendo continuará nos vindeiros meses, que de algún xeito que é unha folga xeracional. Igual que a miña xeración de profesores e profesoras tuvemos a folga do 1988-89, donde se reclamaba a homologación co resto dos funcionarios. En este momento pois, hai un conflito donde o que se reclama é a recuperación das condicións de traballo de hai máis dunha década. Claro. Ni siquiera se piden melloras con respecto aos que xa existían. E depois hai unha remuda xeracional tremenda, non? Eu sentime sempre unha especie de avó Noel, non? De Papá Noel, porque así me identificaban nos coles. Oxe ves nos afeitado, pero Sí, foi cando empezaste a lucir aquela barba. Sí, cando fun a moitos coles a contar Dona Carmen, pois sempre me identificaban dese xeito, cuestión que me gaba moito, porque tamén en todos os meus anos de editor non conseguín, e iso sabe o Monse, non conseguín apagar as saudades da escola, nunca. E sobre todo identificadas co traballo coa arxila. Encantábame facer sesións de arxila na escola, con ese arrecendo de terra mollada increíble que se mantén na clase, e donde todos estamos entoufados cos mandilóns. Pero eso é inesquecible para min e nunca fun capaz de apagar as saudades. Despois, evidentemente, cando volvín estes 5 anos, non fun tan atrevido como para
optaron a praza de titor de infantil ou de primaria, que non estaba eu para esas lides, Por esa enerxía. para esa enerxía, e por eso fixen traballo de despacho, que tamén requería de outra enerxía, pero non tanto de dobrar o lombo Claro. como me contaba unha naqueles días de 2018, que foron os días difíciles indudablemente para min, onde estaba moi abatido. Preguntei a unha compañeira miña se me aconsellaba facer a solicitude para primaria ou para infantil, e díxome, eso depende se podes dobrar o lombo ou non. E fun prudente. Antes falaches da necesidade en xeral de implicarnos na sociedade civil, e ti deches exemplo toda a vida. Persoa moi implicada en todo tipo de movimentos, formas parte da plataforma Prolingua, és presidente da Asociación dos Premios da Crítica de Galicia, formas parte do padroado da Fundación Luces, entre outras presentas públicas, e ademais tamén sempre che gustou ter presenza a través dos medios de comunicación, é dicir, columnas de opinión, diferentes temas, é dicir, no Faro falas tanto do Celta como da interhistoria da cidade, en Nós comentabas antes que falas sobre o presente da lingua, ti tampouco negaches que tes unhas, bueno, seguramente algunhas frustracións de non ter dedicado a política máis, dunha maneira máis activa. Non sei se unha cousa ten que ver coa outra. Eu na política foi un desastre. Pero, sin embargo, tamén teño dito que me gustaría ter sido alcalde. Claro que sí. Como non me vai a... Se o que máis... Se xa me emociona falar de algunhas cousas, desto ainda moito máis. Pero, bueno, eu entendín sempre a política como un exercicio comunitario, ¿no? como unha responsabilidade. ¿No? Sempre participei na política. Como durante a universidade fui membro de ERGA durante pouco tempo, porque axiña nos expulsaron aquí na Asociación Cultural de Vigo, pois os que nos sustituíron. Fui membro do Partido Socialista Galego Esquerda Galega ata 1992, despois de consolidar o primeiro goberno municipal con presencia nacionalista. Foi aquela famosa sustitución de Manuel Soto por Carlos Príncipe, sendo eu responsable e secretario político do partido que a promoveu. Eso creo que foi interesante. Despois abandonei a política partidaria e xa desde o compromiso coa editorial creo que o meu exercicio político foi o traballo que desenvolvín na profesional e como activista en diversos proxectos. E agora sigo, a verdade é que xa con un afán máis controlado e tamén polas miñas circunstancias, creo que é imprescindible a movilización dos e das cidadás. Non hai posibilidade de transformación política sin ese protagonismo. E en Galicia, pois, temos probas contundentes de que é posible digamos, unha resposta cívica a crisis como a do Prestige ou a pretensións como a de Altri. Non, por suposto. É certo que en este momento vivimos unha crise grave do asociacionismo. E creo que tanto gobernos como os de Rueda, como os de en outro ámbito como o municipal de Abel Caballero, son conscientes ou foron conscientes da importancia de controlar o asociacionismo en Galicia. E non quere dicir que todo o asociacionismo en Galicia este
supeditado os intereses dos diversos gobernos, pero sí que perdeu un protagonismo que tivo noutros momentos. E aí eu son militante e reclamo pois a participación cidadá. O xeito principal que teño é continuar publicando nos periódicos. Levo 40 anos tendo a fortuna de que o Faro do Vigo pois publica os meus textos. O primeiro artigo que publiquei en 1983 era sobre as competencias educativas en educación, que unía xa todas as miñas preocupacións que foron todas as que comentamos. Levo 1300 artigos de Campo de Granada, dos cales casi 1000 pois probablemente son sobre temas locais. Levo 300 crónicas de fútbol celeste, levo 150 artigos, non sei cantos, en nos falando de edición, literatura e lingua. Bueno, pois aí é un pouco a miña contribución, se sirve ou se contribúe a que se comportan determinadas análisis ou se fagan determinadas reflexións. A verdade é que é o compromiso maior que me ocupa nestos momentos. Non se pode falar de ti como un editor literato, non? En relación con outras figuras contemporáneas e coetáneas túas que sí que foron desenvolvendo paralelamente unha carreira editorial e unha carreira literaria, pero sí que che gusta escribir. Antes falábamos de Dona Carme, falamos dos libros que recompilan eses artigos da prensa, pero o último que fixeches foi este Vigo na liña do tempo, cronoloxía, efemérides e bibliografía, publicado polo Instituto de Estudos Vigueses, que eu dixo ao principio que a min recordoume o que fixo Álvarez Blázquez no seu momento, aquel que chamaba a Cidade dos Días. Xa me gustaría a min. Xosé María é un dos meus ídolos, é un dos meus modelos, como editor e como galeguista e como cronista da cidade. A mí, claro que me gusta escribir, eu escribo todos os días, eu escribo todo a man, escribo todo nas miñas libretas. Esta é a 296. Bueno, pois, teño casi 300 libretas escritas e aí hai moitas cousas. Moitas notas, moitos artigos, moitos teléfonos, porque nas libretas se apuntan moitos teléfonos. Agora xa vai directamente a memoria do teléfono. Claro. Pero bueno, se eu hai veces... Entón, claro que me gusta escribir. O que pasa é que tamén vou ser sincero. Eu creo que os editores deben de publicar o mínimo posible, ou non publicar mentre son editores. Eu así o creo. Sei que hai outros que pensades de outra maneira e me parece respetuoso. É certo que había escritores que eran, digamos, que eran escritores antes de ser editores. Entón, eso o entendo un pouco mellor. E, sobre todo, entendo a figura de Carlos Casares, que coñecín bastante, cando era editor e xa, pois, claro, Carlos tiña unha dimensión que superaba eso. Pero os que somos editores, eu creo que debemos de ter escasas, a ver como expreso de forma sutil, escasas distraccións persoais. É preferible, pois, empregar todas as enerxías compartindo para outros, porque ese é o noso momento e a nosa responsabilidade. Eu xa non teño esa responsabilidade, entonces podería estar disposto, pois, a tamén escribir outras cousas distintas ás que
as que me ocupan, os artigos, especialmente. E algunhas cousas, a verdade que agora fago, pero con esa humildade de quen sabe de que para correr unha maratón hai que facer, como ben sabe o meu amigo Evaristo, moitos quilómetros con anterioridade. E eu, que estou retirado, pois non fixen todos esos quilómetros que outros fixeron ou non. Entonces aínda estamos adestrando. Bueno, quedache moito de vida, así que pues, dache tempo a adestrar e a participar. Pero sí que hai unha vontade pola túa parte de que haxe un bragado literario, verdade? Estamos adestrando. Pois creo que xa rematamos, falamos longo e dabondo. Eu creo que me tiraches da lingua, porque eu tamén quixen. Obviamente, claro. Gracias. Bueno, pues moitísimas grazas por estar comigo. Para mí foi un placer terte aquí, mestre, e espero que seguir aprendendo de ti moitos anos. Gracias.